unha reunión moi importante para nós e para Galicia neste momento, que é a Comisión de Seguimento dos lumes en Galicia. Unha comisión na que están representados un número moi importante de alcaldes, voceiros e representantes do Partido Socialista a través de todo o territorio galego e no que estivemos escoitando cal é a realidade cotidiana que viven e que están a vivir unha boa parte dos cidadáns galegos. Estamos definindo que hai unha auténtica situación de indefensión das galegas e dos galegos ante os lumes en este momento. En un alarde de irresponsabilidade do goberno galego, vemos que a soedade na que se atopan os alcaldes, todos os alcaldes, eu acabo de reunirme cos alcaldes socialistas, pero todos os alcaldes de Galicia están vivindo neste momento como a Xunta de Galicia, a través da Consellería de Medio Rural, declinou a súa responsabilidade. Podemos dicir, sin lugar a dúbidas, que en este momento hai unha quebra do sistema de protección de incendios en Galicia. É difícil de creer, eu creo, que acaban de manifestar un número importante de alcaldes, donde por primeira vez na historia de Galicia, en moitos dos lumes que sucederon, non chegou nadie da Xunta. Tuveron que ser os propios veciños e os propios medios de concellos que en lugares moi dispares da xeografía galega tuveron que ser eles mesmos quen tuveron que apagar o lume. Isto non é un problema de austeridade, este é un problema de mala xestión e de incompetencia do goberno galego, desde o seu presidente hasta o responsable da Consellería de Medio Rural. Desmantelouse absolutamente o sistema de prevención de lumes, desmantelouse a presión social sobre os incendiarios que se había conseguido establecer cando finalizaba o goberno anterior, e vemos que este goberno e este presidente da Xunta pasaron daqueles días que algúns de vos recordaredes, donde se enseñaban as fotos da NASA para anunciar os lumes en Galicia, a hoxe que se ocultan as fotos da Consellería de Medio Rural para engañar a este país dicindo que non hai lumes cando hai un número altísimo de lumes. Pasouse daquelas frases de Núñez Feijóo que dicía que en Galicia non había pirómanos, o que había era un goberno incompetente, que non era capaz de xestionar a política de prevención dos lumes, a dicir que únicamente o problema é un problema policial, é un problema dos pirómanos que non son detidos por as forzas de seguridade. Eu quero resaltar en este momento que nos facemos solidarios cos cidadáns que se sinten indefensos. Nos facemos solidarios con todos aqueles galegos e galegas que vivindo en núcleos rurais ven como dende hai 2 anos se anularon completamente as políticas de limpieza de perímetros de núcleos rurales, donde ven que os efectivos da Consellería de Medio Rural non fixeron unha sola acción preventiva en todos os invernos que levan transcurrido como gobernos. Queremos tamén denunciar a ocultación de datos deste goberno e, o máis importante, anunciamos que vamos a poñer en marcha medidas de presión sobre o goberno galego para que asuma as súas responsabilidades. En primeiro lugar, vamos a trasladar unha iniciativa a todos os concellos de Galicia para que no primeiro pleno que se celebre en cada concello se analice, se debate a mala xestión e a indefensión dos ciudadanos ante os lumes por parte do goberno autonómico. Vamos a pedirlle desde cada concello, donde somos goberno como goberno e donde somos oposición como oposición, responsabilidades ao goberno galego en esa ausencia total de iniciativas que vai conseguindo algo que dixo o conselleiro de Medio Rural e que probablemente non valoramos na xusta medida, que era que o mundo rural hai que abandonalo, que é insostenible. Abandonos ás políticas de tipo forestal,
de incentivos ao medio rural e, o máis importante, abandono as subvencións que podían significar case o 60% de fondos europeos para a limpieza, a prevención e o ordenamento do noso mundo rural. Vamos a pedir que na Diputación Permanente do Goberno do Parlamento Galego a comparecencia urxente do Conselleiro de Medio Rural para que dé conta de todo o desaguisado que se está cometendo neste momento con Galicia. Esa paradoxa de ter activados os medios excepcionales do Estado e non ter activado os medios de prevención da Xunta de Galicia é definitiva a hora de explicar o que nos está pasando neste momento. Presentaremos denuncias ante as subdelegacións do Goberno e as delegacións do Goberno do incumplimento que está plantexando o Goberno galego en todas e cada unha desas áreas. Se lle están anulando os convenios non só de prevención de lumes, non só de limpiezas preventivas nos montes, sino que queremos tamén denunciar o abandono por parte de algunhas institucións provinciales da limpieza viaria, donde se provocan un número moi importante de lumes por ausencia de limpiezas preventivas en redes viarias. E ao mesmo tempo queremos reivindicar desde aquí a vida no mundo rural e creemos que este goberno ten a obriga de non deixar solos os homes e mulleres que viven nos máis de 34.000 núcleos de población que constituyen o que é a nosa comunidade autónoma. Ese abandono non é un abandono de austeridade, é un abandono de incompetencia e de mala xestión. Este goberno está demostrando que confunde términos e que donde eles dicen unha palabra, a palabra é un goberno ausente cunha xestión deficiente e cun abandono que, caras características meteorológicas que se nos aveciñan, pode dar lugar a un dos veráns máis peligrosos que estemos a piques de vivir en este momento. Por iso que lle recordo iniciativas, en todos os concellos de Galicia levaremos ao primeiro pleno unha iniciativa exixindo responsabilidades, que se retomen as políticas de prevención, que se colabore cos concellos para as políticas de limpieza e prevención en núcleos rurales, que se dote de convenios de motobombas aos concellos para poder defenderse, que se poñan en marcha as políticas preventivas da SEAGA, que comparezca o conselleiro na Comisión Permanente, na Diputación Permanente, para dar conta deste fracaso, desta quiebra en toda regla do sistema de defensa contra os lumes que está a abordar o Goberno galego presidido por Feijóo e dirixido polo Conselleiro de Medio Rural.